grupos estructurados formalmente dentro da BNG. Imos, sí, e queremos dicilo antes de facelo, para que esteña claro, imos, sí, practicar interlocución para, evidentemente, suscitar e incentivar o diálogo dentro da pluralidade do BNG. Pero nós somos moi conscientes de que incluso se cadra, hoxe xa veremos os censos de militantes do BNG, incluso se cadra a maior BNG son militantes que están simplemente afiliados ao BNG e que non están integrados en ningún dos grupos, ni en Encontro Irmandiño, nin Espacio Aberto, nin Esquerra Nacionalista, nin Unión do Pobo Galego, nin nada, nin incluso grupos que se chamaban Quintanismo, até agora, etc., da igual. E, polo tanto, calquer acordo entre grupos, aínda que fose coa mellor intención do mundo, e para, digamos, ordenar o proceso cara ao plenario da Asamblea Nacional, calquer acordo entre os grupos inevitablemente deixaría fora a toda a militancia da BNG que non está integrada en nenhum dos grupos e que ten tanto dereito como calquera dos outros, se cada incluso máis necesidade da participación nas decisións colectivas do BNG e no proceso colectivo de tomas de decisións. Por lo tanto, nós en ningún caso imos entrar en acordos que deixen, aínda que sexa involuntariamente, fora a que non teñen portavoces, nin equipas dirixentes máis ou menos formalizadas, pero que son militantes do BNG, que son a base fundamental precisamente para o proceso de rexenación do BNG. Isto significa que, por lo tanto, nós seguimos defendendo e ímos seguir defendendo durante todo este proceso que poda asistir ao proceso asambleario non só ás asambleas comarcais que vai haber, como é lógico que ten que haber, e onde evidentemente siguen sendo entes asamblearios onde toda a militancia pode acudir, sino tamén até o plenario que poda asistir e participar todo e toda militante que queira, e que hai que atopar as fórmulas para que, sin vulnerar formalmente o principio de que isto sexan asambleas por delegados, isto que decimos se poda vehiculizar, e é perfectamente posible. E aí hai dúas claves primordiais. A primeira é que a militancia, como está facendo nestas asambleas, acuda masivamente ás asambleas comarcais, se faga escoitar, diga o que pensa, reclame a participación até o final e, por lo tanto, se convirta nunha vaga que faga reflexionar a dirección para atopar e vehiculizar, no seu caso, os mecanismos necesarios para fazer isto posible. E o segundo é que a comisión creada no Consello Nacional para a organización e xestión e conducción do proceso asambleario, esa comisión, onde están todos os grupos, polo menos hai membros de todos os grupos organizados presentes no Consello Nacional, que esa comisión sexa a que realmente, que é independente da dirección executiva en funcións, que efectivamente actúe como tal comisión organizadora e de control, e, por lo tanto, que sexa unha comisión que permita precisamente transformar nos instrumentos e nos mecanismos necesarios a reclamación da militancia. Pero o fundamental é que a militancia actúe así. E quero decir algo máis a este respecto. É patente que se fan listas por diferentes grupos, sectores, sensibilidades, como se chama agora, eu, onte cando me dixeron as sensibilidades, a miña sensibilidade musical.
estamos a falar no BNG, é algo bastante distinto. Son segmentos ideolóxico-políticos distintos que fan lecturas distintas do proxecto común. Bueno, pois é patente que se fan listas, a militancia que non está en ningún deses grupos, como pode elaborar listas? Se non ten resortes internos, estructuras internas de organización para presentar listas. Ten que apuntarse, pedir sitio na lista de tal grupo ou de tal outro. Precisamente, eso é un problema serio, e un problema que hai que resolver porque se pode resolver. Nada impide que neste proceso, nas asambleas comarcais, os militantes se apunten, tomen a iniciativa de apuntarse nos consellos, órganos comarcais, para participar na Asamblea Nacional. E que iso permita ir facendo un balance de que magnitude de militancia se apunta para ir hasta o plenario e que non se poda contrastar coa cifra orientativa de mínimo de 2.500 militantes. Porque na historia do BNG, incluso dos momentos de máis actividade interna, de máis participación, non hai precedentes de ninguna Asamblea Nacional con participación de máis de 2.500, non sei se en algún caso chegaría aos 3.000. E, por lo tanto, significa que con respecto á cifra de afiliación actual do BNG, o máis probable é que incluso esa vaga de participación, de apuntarse, esa non superase unha proporción do X%, pero, dende logo, non máis do 50% da militancia nominal, é dicir, da afiliación censada, co cual estaríamos nunha proporción de 1 a 2 ou 2 a 5 e cumpriríanse as pautas marcadas e ninguén quedaría excluído, só quen non tivese interés en participar, e esas listas serían as listas de delegados. É moi simple. Si se quere resolver o problema, nunca, en situacións críticas, nun proceso político, nunca as cuestións formales foron atrancos para a solución das cuestións realmente serias e importantes a resolver. Por lo tanto, esta é a nosa posición. E remato reiterando a nosa exhortación á militancia para que, tal como parece que comezou nas asambleas que se celebraron, faga iso, participe e reclame o retorno á asamblea, o sistema asambleario de militantes sin restriccións, sin delegados, ao deseño fundacional do BNG, ao deseño propio das organizacións democráticas actuais que loitan contra o sistema. O retorno a eso, alguén pode pensar que pode asumir a responsabilidade de facer ese traballo en contra os mandiños que somos un grupo pequeno dentro do BNG? Ou é, se é dereito de todo o conxunto da militancia, é responsabilidade de toda a militancia, que xa que nós imos abrindo o camiño, xa que nós imos rompendo barreiras, xa que nós fomos o único grupo que até o Consello Nacional último mantivemos as nosas tesis, porque dos grupos críticos existentes no BNG, ahora o Consello Nacional, o único que presentou un documento alternativo e, por lo tanto, que someteu a votación a tese da Asamblea Ordinaria aberta a todas as militancias, foi contra o Mandiño. Entón, evidentemente, nós estamos niso, pero queremos que quede claro a todo o mundo que a recuperación da plena da Asamblea de Militantes, que significa un cambio de novo formal nas normas internas do BNG, é un logro que ten que facer a militancia toda, e nós estamos neso e seguiremos pelexando neso, e a iso imos, pero non somos máis que unha fracción, un segmento
a militancia que reclama o cumprimento deste objetivo. E aos servicios de militancia estamos. Non é